Pois de novo, estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Rosana Pérez, parlamentaria, portavoz de Pesca do BNG no Parlamento de Galicia. Moi boa noite, benvida, como estamos? Moi agradecida polo convite. Bueno, sempre era un placer. Mais ou menos hai un aniño que andaba por aquí vostede. Pois sí, pode haber. Mais ou menos. Semana arriba, semana abaixo. Xa tardaba a vir, Bueno, e a nos chamala, o que pasa que ás veces se nos complica un poquinho a axenda. Sí, sí. A semana pasada estaba o portavoz do Partido Popular, hai dúas semanas que estaba aquí o portavoz do Partido Popular para facer un pouco balance destes 2 anos de xestión do goberno autonómico. E o Bloque Nacionalista Galego e de Rosana Pérez tamén ten o seu balance, non? Por suposto, o balanzo que fixo xa públicamente, ademais, o Bloque Nacionalista Galego, bueno, avaliaba que estes 2 anos de goberno do señor Rueda, por certo, aquelo que nos decían, no, de que esta Galiza rueda, pois efectivamente, nos decimos que rueda, pero tanto rueda que está ao borde do precipicio precisamente cas políticas do Partido Popular. E foron 2 anos que para nós foron unha oportunidade perdida. Foron 2 anos nos que o goberno galego, o Partido Popular na Xunta de Galicia, dou a espalda ás persoas e entregouse para defender os intereses das grandes empresas e das grandes empresas precisamente que expolian os recursos naturais do noso país. Temos, por unha banda, cando digo que o presidente Rueda do Partido Popular lle deu a espalda aos galegos e ás galegas, estou a falar de temas que todos e todas, por desgraza, sufrimos todos os días e cada vez os sufrimos máis. Non pasaba hai 2 anos, nin moito menos antes, que tivésemos que esperar 15 días para que nos atendese o médico de cabeceira. Bueno, o deterioro da sanidade é patente nas nosas comarcas, teñen lugar movilizacións de veciños e veciñas semanalmente, incluso. E agora de unha organización médica tamén. Exactamente, e agora maiores, pois algún sindicato, cando menos médico, non? Cando digo que foi un goberno que deu a espalda á xente, falo de todos os problemas que tivo e que está a ter o ensino. Nunca, como este ano, houbo tantas movilizacións, aínda está prevista agora outra para o vindeiro 28 de abril, tantas movilizacións de pais e nais, precisamente porque os nenos e nenas, sobre todo aqueles máis vulneráveis, aqueles con necesidades especiais, nunca estiveron peor atendidos. Falta de profesorado, falta de atención para esos nenos, sobre todo, que se estende a todos os demais, e evidentemente todo eso repercute no empeoramento da calidade do ensino. Pero podemos falar, cando falamos de que o goberno do Partido Popular lle ven dando a espalda á cidadanía, podemos falar de todos os problemas que temos na vivenda en Galiza, do acceso á vivenda, donde precisamente temos miles de vivendas vacías e donde o goberno do Partido Popular leva non 2 anos, leva 17 anos, efectivamente, mirando para outro lado no problema da vivenda. Ou, por poñer outro último exemplo, cando falamos de que o goberno do señor Rueda do Partido Popular lle dá espalda á xente, estamos falando da falta e do deterioro brutal que está a sufrir a atención á dependencia. Quen non vive nas súas propias carnes ou moi de cerca, pois de un familiar que efectivamente leva meses e meses agardando a valoración desa dependencia? Ou, unha vez que está valorado e ten o seu PIA, o seu plan individualizado de atención, por que ten que esperar, sabe Dios, canto tempo a que lle concedan o servizo que se lle reconoce no PIA, unha residencia, un centro de día ou o que sexa? Bueno, pois estes son exemplos de que o goberno do Partido Popular en 2 anos cada vez venlle dando máis a espalda á cidadanía. E no outro lado da balanza, que está entregado ás grandes empresas, sobre todo ás grandes empresas amigas do Partido Popular, bueno, eu creo que se decimos, sobre todo nesta comarca da Ría da Arousa, eu creo que se decimos a palabra altri, decímolo todo. O goberno galego do señor Rueda foi o principal valedor, máis que a propia empresa incluso, o principal valedor para que
unha industria absolutamente contaminante, unha bomba ambiental, se instalase no corazón do país, en Palas de Rei, en este caso, afectando dun xeito absolutamente terrible e moi grave ao río Ulla, que efectivamente ven a desembocar a Ría de Arousa, da que viven aínda, despois de todo o que leva chovido, e isto é literal, aínda viven miles e miles de persoas. Bueno, pois este é o exemplo máis palmario, pero hai outros. Podemos falar da defensa das grandes empresas cando, pois nos 2 últimos anos tamén, pero xa incluso nos anteriores, do señor Rueda, bueno, aquí se dou en todo o país un boom eólico depredador e a permisividade de situar os eólicos tanto dado onde tanto sexa, así sexan en terreos de Rede Natura ou cercanos á Rede Natura ou próximos ás vivendas, etc, etc, etc. Todo eso para nutrir os balanzos, digamos, económicos das grandes empresas, pero dende logo desprezando a cidadanía. Polo tanto, nós creemos que foi unha oportunidade perdida, que sigue sendo unha oportunidade perdida a prol de traballar polos intereses dos galegos e galegas. Que hai máis claro, que exemplo máis claro podemos poñer de que o señor Rueda, cumplindo a rajatabla as ordes do señor Feijóo de Madrid, renuncie á condonación da débeda de 4.000 millóns de euros que lle ofrecía o Estado español. Iso é renunciar a defender a cidadanía pola que estás posto aí como presidente para plegarte aos intereses partidarios ao que che manden desde Madrid. Ou, por exemplo, o sistema de financiamento. Por que Galiza, por que o señor Rueda, por que o Partido Popular sigue defendendo un sistema de financiamento tan lesivo para o noso país, que non o di só o BNG, os propios informes do Consello de Contas falan de que cada ano, e nós facemos unha valoración aínda un pouco máis alta, pero se nos atendemos a do propio Consello de Contas, fala de unha valoración de máis de 1.000 millóns de perda, de desequilibrio entre o que pagamos e o que ingresamos. Bueno, pois o señor Rueda, precisamente cumplindo as ordes do Partido Popular de Madrid, non abre a boca co tema do financiamento, ou se abre, bueno, é para defender un sistema que nos seguiría quedando moi curto. Nós, como todo mundo sabe, defendemos un sistema de concerto donde Galiza teña a chave dos seus cartos para defender precisamente moito mellor e desde aquí os intereses e as demandas dos galegos e das galegas que é a quen nos debemos. Bueno, principalmente lle toca na man, digamos que da competencia, vostede como portavoz de pesca, portavoz de mar no Parlamento de Galicia, representando o Bloque Nacionalista Galego, fágame un balance ou unha valoración das riadas, dos desastres, digamos que logo iremos analizando un poquinho cal é o papel das centros de investigación e o que está facendo a Consellería, analizando datos e as cofradías, pero ahora mismo, así como un pequeno balance dos danos para as rías baixas, digamos que a ría de Morosnoia, a ría de Arousa e a ría de Pontevedra, que é onde nós temos a máxima audiencia deste canal, é unha pena e un dos desastres máis grandes dos últimos anos. Exacto, o balanzo non pode ser máis que negativo, non? Evidentemente, nós non podemos avaliar os datos concretos, primeiro porque non os temos. A Consellería dis que... Está analizando, está computando. Exacto, dis que aínda está analizando. Nós non podemos facer unha análise dos datos concretos en cada banco marisqueiro e en cada zona. Agora, eu creo que todos e todas, relacionados ou non co mar, vemos cos nosos propios ollos e vimos nas praias nestes últimas semanas, vimos cos nosos propios ollos a catástrofe que significaron estes últimos temporais. Agora ben, eu quero poñer o acento en que a situación na que está hoxe en día o marisqueo, o sector da frota de baixura, de pesca evidentemente, e o sector do mexillón non é causa, non é provocado única e exclusivamente polos temporais deste ano. Aquí hai un goberno do Partido Popular que leva 17 anos gobernando, donde a Consellería do Mar é absolutamente insignificante en importancia para ese goberno. E tan insignificante é
que se un mira os datos da propia Consellería, non os datos do Bloque Nacionalista Galego, observa como desde o ano 2009 que o Partido Popular está no goberno galego, como desde o ano 2009 os datos de productividade das rías galegas, nomeadamente, moi especialmente da Ría da Arousa, veñen indo a menos cada ano. Pois ben, cando un é responsable dun goberno, e cando un é responsable dunha consellería como é a do mar nun país que foi ata hai moi pouco referencia precisamente no ámbito do mar a nivel internacional, o que ten que facer, ao mellor non o primeiro ano, pero cando xa van 3 seguidos, un ten que preocuparse por saber o que está pasando nesas rías. Por que se sigue perdendo, por que sigue baixando a productividade, cales son os factores e inmediatamente dotar as partidas orzamentarias correspondentes para ir corrixindo precisamente eses problemas. Todo o mundo sabe, menos o Partido Popular, que ata hai moi pouco negaba a existencia dun cambio climático, agora xa non o nega, pero ata hai moi pouco negaba en sede parlamentaria a existencia dun cambio climático, e todo o mundo sabemos que ese cambio climático, as súas consecuencias afectan a produtividade das rías. Claro, o Partido Popular non pode resolver o cambio climático, evidentemente. Nós non vamos a ser falantes, como son eles tantas veces, non? Pero sí temos que decir que un goberno ten medios e ten que ter recursos para enfrontar precisamente as consecuencias e para adaptarse aos distintos sectores productivos a ese cambio climático. Pois ben, en 17 anos de Partido Popular, os datos, insisto, oficiais da propia Consellería son aterradores, casi máis catastróficos que as imaxes que víamos de toneladas e toneladas de marisco morto nestas últimas semanas nas praias. E nos pensamos que isto ten que parar. Nos pensamos que o goberno galego, a Consellería do Mar, ten que facer unha reflexión moi profunda e preguntarse que quere ser de maior. Preguntarse si quere que o sector marisqueiro, sobre todo o marisqueiro, siga tendo futuro, que está moi comprometido en este momento, ou si xa definitivamente quere concentrar as concesións dos bancos marisqueiros, que hoxe son colectivas, que son das confrarías, que son das agrupacións de mariscadores e mariscadoras, se as quere concentrar en media dúcia de mans que gobernen o mar e o resto traballando para eles. Porque hacia aí é hacia onde parece que nos está levando a Consellería do Mar. Parece que a propia Consellería do Mar, co seu abandono, ca súa omisión, ca súa irresponsabilidade, parece que está traballando precisamente en contra do propio sector do mar. E nós o que reclamamos é moi claro, empezando que son as peticións e as solicitudes e as demandas que leva facendo o sector marisqueiro dende hai máis de 10 anos. Non inventamos nada novo, reclamamos, en primeiro lugar, que os centros de investigación da propia Consellería do Mar, as universidades galegas, a participación do propio sector e a propia Consellería se poñan a traballar en un plan plurianual de medidas e, evidentemente, de recursos económicos para comezar, porque xa sabemos que isto non é unha obra de 2 días, para comezar a reverter a situación que temos actualmente. Voulle dar só un dato. Nos últimos 2 anos, que non é nada, nas últimas 2 campañas... Bueno, o 23 foi horrible. Non falo do 23, falo do 24, que claro, efectivamente viñan as consecuencias arrastradas do 23. Claro. No 2024... Ainda que este ano é peor, O sea, isto é peor. Exacto. No 2024, a 31 de decembro do 24 e a 31 de decembro do 2025, perdéronse máis de 350 pérmex só de marisqueo a pé. Só de marisqueo a pé. Non estamos falando nin de marisqueo a frote, nin de pesca, porque, claro, poderíamos falar dos rañeiros da Ría da Arousa que tiveron que abandonar masivamente, precisamente, o marisqueo a frote porque levaban anos víndose de volta aos poucos días de comezar a campaña. Ou poderíamos falar do sector mexilloeiro, que en este momento está a sufrir tamén unhas consecuencias moi graves da baixada de salinidade que en máis de 3 metros de corda se lles está desprendendo o mexillón. O sector mexilloeiro ten basicamente en estes momentos 3 gravísimos problemas. Primeiro, o desprendemento do mexillón parece que
causado precisamente pola baixa salinidade das augas. Segundo, a escaseza, de novo este ano tamén, a escaseza de mesilla. E terceiro, que a propia semente de mesilla, a propia cría, a propia mesilla non se desenvolve como se debera desenvolver. E quero lembrar, por se alguén se lle esquece, que o sector mexilloeiro na Ría da Arousa, donde están casi o 80% das bateas de todo o país, é un sector económico absolutamente, é a columna vertebral do ámbito do mar, económicamente falando, para toda a Ría da Arousa. E outro dato, e remato, outro dato moi pequeno: de cada posto de traballo no mar, desenvolvense 7 en terra. A cadena mar industria Exacto. Entonces, miremos ben o que facemos, levantemos un pouco a voz e exixamos á Consellería que, en serio e de unha maneira rigurosa, con todos os medios que ten, que os ten e moitos, se poña a traballar para recuperar o sector. A pregunta sería, si temos os mellores centros de investigación a nivel mundial, si temos as mellores universidades, si temos o mellor sector, e temos as mellores rías, as causas eu non as sei, son moitas, Moitas. Non hai unha sola causa, aínda que desencadene un desastre como son a agua dulce, non? É dicir, vale, as riadas. Pero o resto parece ser que hai varias causas. O que sí que parece parece que se pon nun problema endémico é que en Galicia todavía non sexamos capaces de producir a semente de ameixa de berberecho que necesitamos para repoñer. A Illa de Arousa ten un sistema de engorde nunhas xaulas que parece que está funcionando e que, bueno, pois a universidade e todo isto, pois que vayan investigando por aí. Isto tamén non sei se valdría para a semente do mexillón, para a mexilla e para a captura, e non só ir ás rocas, ás rochas ou ás pedras e tal. Entón, como salimos daqui? Mire, o tema da semente é que é un exemplo, é dicir, é o exemplo Temos que comprar a semente fora. O exemplo, o tema da semente dos bivalvos é o exemplo paradigmático de que a Consellería do Mar non foi consciente en todos estes anos da importancia verdadeiramente brutal que ten o sector do mar na economía galega. Por que o digo? Porque en calquera lugar do mundo, se vostede explica ou intenta explicar que un país como Galiza, principal produtor hasta hai moi pouco tempo de bivalvos, potencia en calidade deses bivalvos, precisamente, en 17 anos non foi quen de atender a semente do seu propio sector e que non o cree nadie. Non o cree nadie. O que debería facer o goberno galego, precisamente para potenciar o seu propio sector, é, no seu momento e progresivamente ao longo dos anos, ir desenvolvendo. Caben dúas posibilidades para, ao noso xuicio: sementeiras mixtas co propio sector, mesmo con empresas privadas, ou sementeiras públicas. Pero vostede non se pode explicar en ningún sitio que un país como Galiza, insisto, a día de hoxe, e xustamente agora, con todo o que acaba de pasar cos adversos meteorolóxicos, vanse a pelear pola semente. É que non hai nin nas empresas privadas. Claro. Polo tanto, isto é incomprensible. E é tamén unha mostra do abandono que a Consellería de Mar tivo e sigue a ter do sector. Porque é impensável. Todos os gobernos intentan aproveitar as potencialidades que ten o territorio. Se este territorio ten recursos naturais, se é riquísimo en recursos naturais, o que temos é que coidalo, protexelo, pero ademais potencialo. Por exemplo, outro exemplo máis, non se entende. Mire, a señora Rosa Quintana, que tuvemos de conselleira tantos anos, de conselleira do Mar, cando o Partido Popular accedeu ao goberno de Galiza no ano 2009, deu unha rolda de prensa con outro conselleiro máis, que era o señor Agustín Hernández, que naquel momento era conselleiro de infraestructuras e, polo tanto, tiña competencias, por exemplo, en Augas de Galiza, etc. Ben, deron unha rolda de prensa os dous, isto está documentado, está na hemeroteca, non o invento o bloque, donde no 2009 dixeron e repetiron e reiteraron que no 2013 as rías galegas estarían saneadas totalmente. No 2013.
Estamos no 2026 e os vertidos que anualmente se producen as rías, ben sexan industriais, ben sexan de outro tipo, son cada vez maiores. Entón, isto é un abandono. Xa non sei se é premeditado ou non, pero é un absoluto abandono. Non pode ser unha conselleira e deixar que o medio, que o clima, que o tempo o faga todo. Non, non, as políticas son tamén as que marcan o rumbo de un sector. As cofradías ahora mismo están tratando de, digamos que de arar, de labrar os arenales, de recoller, renovar, rexenerar, porque aí hai marisco morto, navallas incluso, navallas, berberechos, ameixas, etc. E todo ese marisco que morreu por falta de salinidade, digamos, ou de agua salada, pois iso é un problema, porque queda aí e aí non sale, non? E entón hai que levantalo, sanear, poder sementar. Pero dos cartos galegos, dos impostos que pagamos os galegos, a Xunta reparte, non sei se ben ou moito ou moi pouco do que tiñan que reparte, pero se van un montón de millóns en axudas para as sementeiras, para as cofradías. E todo isto marchou polo río abaixo. E agora hai que volver a facer. Que propón? Isto é un pouco, non só para o sector, sino que para toda a cadena de marindustria e tamén para os galegos, porque é unha pérdida importantísima, económica, social, de produto, etc., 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 que acabará entrando produto de fora e se acabará complicando todo, non? Claro que hai millóns de euros que se están indo, xa se foron, efectivamente, polo mar abaixo. Claro que os hai. Que debe de facer a Consellería agora? Volver a soltar Claro, contra eso, ahora mismo, inmediatamente, non se pode facer nada. Evidentemente é inevitable que este ano, e seguramente os anos sucesivos, falo de 3 anos mínimo, haxa que seguir importando semente nunhas cantidades prácticamente na totalidade, porque nos quedamos sin ela. E que isto é o verdadeiramente grave. Que ocorre? Nós non vamos a abrir a boca porque agora haxa que importar semente porque non hai outra opción. Porque a Consellería non fixo os deberes para que tivésemos agora mesmo outra alternativa. Agora ben, non vamos a abrir a boca por eso. Somos conscientes da situación que temos neste momento, pero ao mesmo tempo exixímoslle, porque o exiximos todos os días, a Consellería que se poña a traballar para que este problema de déficit de semente sea cada vez menor. Cando é ao revés, cada vez é maior. E a Consellería ten os recursos para facelo. Volvo a insistir, pode facelo de acordo con empresas privadas, pode facelo de acordo coas propias confrarías e pode facelo cos recursos propios dun xeito público. Mire, cando nós decimos que efectivamente a Consellería non pode mandar parar de chover, queremos, digamos, ilustrar con esa frase que hai cousas nas que os seres humanos, afortunadamente, non podemos intervir, non? Agora ben, hai moitísimas outras cousas que se poden facer. Por exemplo, vostede oiría falar en dúcias de ocasións o sector pesqueiro, marisqueiro e mexilloeiro dos desaugados dos encoros. Aquí, por exemplo, na Ría da Arousa, o famoso encoro de Porto de Mouros que xestiona Naturgy. Ben, bueno, cantos anos levan pedindo o sector, cantos anos leva pedindo que se faga un protocolo de actuación, un protocolo de baleirado e de limpeza dos encoros para que non afecte precisamente ao sector do mar cando cae tanta auga, que pouco máis consiste en que desauguen dun xeito progresivo e que, desde logo, non desauguen en marea baixa, porque na ría de Muros e Noia leváronse incluso algunha vez algunha persona por diante, o desaugamento do encoro do Tambre. Sí, bueno, técnicamente non sei se todo se pode facer cando a marea está alta, pero sí que é un risco e que parece que para os que non somos técnicos neso é un contrasentido, non? Exacto. E arrasa os bancos marisqueiros. Entón, que propoñemos nós? E vou a dicir unha cousa, facer un protocolo para un baleirado de encoros para que as eléctricas se guíen e non se salgan desa raya é gratis.
Claro, non hai que investir absolutamente ningún euro. É sentar aos teus técnicos da Consellería, establecer as normas e logo sí, enviarlles directamente ás propias concesionarias, ás propias eléctricas e dicirlle o que se teñen que ater. E se non se ateñen a elas, porque se outra, un sector non pode perxudicar a terceiros, un sector, neste caso as eléctricas, non pode perxudicar a terceiros e que non pase nada. En todo caso, se o ten que afectar, logo terá que facerse responsable das consecuencias. Dúas cousiñas máis, empezamos a ir mal de tempo, señora Pérez. Xarda, Anguía, normas SUE sobre as embarcacións que entrarían en vigor no 28, creo, no 30. No 30, non? E tamén gustaría, e logo despois de dragado o lere. Deixamos o dragado e entramos no tema de pesca. A Anguía máis ou menos parece que se soluciona, a Xarda parece que nos van a poñer restriccións. Bueno, todo isto está... Ainda máis, digo, que se está negociando aí un pouquiño. Cal é a postura do BNG neste caso? A ver se consigo resumir. Yo, mire, a Xarda, este ano, bueno, o recorte brutal, un 70%, afecta dun xeito tremendo a frota galega, porque é unha das súas especies de interese, e cal é a causa principal desto? Non é a única, pero cal é a causa principal desto? Que hai 4 países terceiros, non son da Unión Europea, estamos a falar do Reino Unido, de Noruega, de Islandia e das Illas Feroes, que se autoasignan cota e autoasignanse sin guiarse polos informes científicos. É dicir, para que nos entendamos todos, sobreexplotan o recurso da Xarda. Claro, eso significa, primeiro, que danas o recurso, que non o estás protexendo, e segundo, que no acordo que teñen eses países ca Unión Europea, que este ano non chegaron a acordo, pois a frota europea tócalle menos. Pero é curioso que a Unión Europea, que é tan forte poñéndolle normas e máis normas e máis normas a todo o sector pesqueiro, incluso ao máis pequeno, o de baixura, non sexa capaz de defender, porque ademais ten legislación e normativa para facelo, e poñerlle un veto comercial a entrada dos produtos desos países, nomeadamente a Xarda que pescan, que nos ven a parar aquí, que a pescan dun xeito que nos perxudica a nós e logo a importamos como se non pasara nada. Bueno, pois a Unión Europea será que teña que tomar esa decisión. E quero volver a repetir aquí que a Unión Europea non é unha entelequia. A Comisión Europea non é un estrato. A gobernan uns partidos determinados. En este caso, o Partido Popular que ten a maioría nesa comisión e apoiado pola socialdemocracia ou polo Partido Socialista Europeo. Segunda cuestión, Anguía. Bueno, houve unha reunión entre o Ministerio de Transición Ecolóxica que pretendía prohibir xa totalmente a Anguía, a pesca da Anguía. Houve unha reunión entre o Ministerio e as comunidades autónomas e ao acordo ao que chegaron, que a nós parecenos ben, ao acordo que chegaron foi de constituir un grupo de traballo precisamente para analizar a situación da Anguía e vendo como funcionan o que temos aquí, os plans de explotación dos nosos pescadores de Anguía. Que ocorre? Unha chamadiña, un pequeno tirenciño tamén de orellas ao goberno do Estado. Hai un mes que se celebrou esa reunión entre o Ministerio e as comunidades autónomas e aínda non se convocou o grupo de traballo, aínda non se constitueu. Polo tanto, axilidade. E preguntábame vostede... O dragado do Lérez. A dragaxe do río Lérez. Bueno, a dragaxe do río Lérez e outros tantos que están en marcha, non? O máis inminente parece ser que é a dragaxe do río Lérez. Primeira cuestión, nós non estamos en contra desa dragaxe, nin desa nin de outras que se veñen propoñendo. Nós non estamos en contra. Demanda de moitos anos. Exacto. E que ademais é necesario. Ademais é necesario. Ben, polo que falábamos antes tamén, no? Que ti non podes ter acumulándose aí residuos e residuos que a súa vez acaban cos propios bancos marisqueiros e que a riqueza da zona que sexa. Nós non estamos en contra. Agora ben, na Ría do Burgo fixos unha dragaxe e todo o tratamento, que foron miles de metros cúbicos de residuos, todo o tratamento se fixo en terra. Entón, aquí que se propón? Que se propón por parte de Portos de Galiza, da Xunta de Galiza e por parte do Estado? Propónse seguir vertendo no punto de vertido que prohibiron curiosamente o Ministerio no ano 2021. Pois mire, daquela o Parlamento Galego tomou un acordo unánime donde se dixo que as rías galegas baixo ningún concepto podían seguir sendo o vertedoiro dos residuos das dragaxes. Nós non nos movemos daquele acordo. Seguimos dicindo o mesmo. Os que se moveron foron fundamentalmente o Partido Popular, pero tamén o Partido Socialista. Entón,
Aquí hai plataformas nesta nosa Ría de Arousa do sector que din claramente que a Ría de Arousa non pode seguir aturando máis vertidos e que ese punto de vertido, porque claro, o río Lérez, a dragase do río Lérez é moi potente, volvemos a falar de miles de metros cúbicos, ben, pois que ese punto de vertido non, hai que situalo fora das rías galegas e nomeadamente da Ría de Arousa. Pois iso é que decimos, é que se queremos recuperar a actividade marisqueira, pesqueira e mexilloeira en toda a súa plenitude, non podemos seguir consentindo que as rías galegas sean o vertedoiro absolutamente de todo o mundo. Doña Rosana, o tempo aquí, o camiño chegamos ao final, pero tengo un minutinho para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntín. Bueno, poderíamos seguir falando de mar ou poderíamos seguir falando de calquera outra cousa. Eu simplemente pediría á cidadanía, ás persoas que nos estean vendo, que son todas da beira do mar, da Ría de Arousa, bueno, que reflexionen todo isto que falamos, que evidentemente a Xunta non é culpable de todo os problemas que ten o sector. Hai moitos factores que a administración non controla, pero hai moitos outros, como a propia contaminación, donde a Xunta leva 17 anos facendo a vista gorda. E nós non nos resignamos a que o sector pesqueiro, marisqueiro e mexilloeiro, pero neste caso o máis afectado, o marisqueiro, desapareza nin da nosa ría, nin da nosa vida. Foi un placer contar con vostede. Igualmente. Moitas gracias. Lle agradecemos moito que haya vindo hasta aquí, lle damos a boa noite e lle decimos que hasta unha vindeira ocasión. Moi ben, que non tardemos outro ano. A ver si conseguimos que se xa máis pronto, vale? Gracias. Moitísimas gracias. E nos vamos a publicidade, damos dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía de Arousa. Non o perdan.